Marta Villar é de Vigo, pero leva casi 15 anos vivindo en Buenos Aires. Xa pode considerarse toda unha porteña. Esta mestra traballa aquí nun instituto que mantén e moito as relacións con Galicia. Ademais, con ela coñeceremos tamén algúns dos lugares máis importantes da cidade. Hola, Marta. Ai, hola, Alba. Eu son de Vigo, levo 15 anos aquí en Bos Aires. Onde estamos agora mesmo? Pois en Buenos Aires, querido. Mi Buenos Aires querido. Na Praza de Mayo, que ademais é un dos primeiros lugares que cheguei a coñecer aquí en Argentina, porque, bueno, eu escoitara falar das madres de Praza de Mayo, así que, bueno, ali está o lugar onde fan a ronda todos os xoves. Tantas veces me mataron. Son, bueno, mulleres que na dictadura argentina buscaban aos seus fillos, netos desaparecidos. Hai no chan debuxados panos brancos, que son os panos brancos que levaban as madres de Praza Mayo e ainda hoxe levan como símbolo da loita pola búsqueda dos seus fillos e netos detidos desaparecidos na dictadura. A Casa Rosada é a Casa do Goberno, onde está o despacho do presidente. Cando cheguei se permitía entrar, facer visitas. Bueno, aí nun dos balcóns é onde Evita dixo supostamente "No llores por mí, Argentina". Aquí hai máis edificios históricos, non? Arredor da praza. Sí, todo rodeado de edificios históricos, bueno, Banco da Nación Argentina, que é fermoso tamén, antigo, o Cabildo. E xa temos aí ao pé a catedral. A Catedral Metropolitana de Buenos Aires, que, se mal non recordo, comezouse a construir no século XVI. E, bueno, aquí repousan os restos de San Martín, do Libertador. De feito, hai unha chama aí de lume que está sempre prendida en homenaxe a San Martín. Nun anaco descubriremos que a viaxe en barco a América tiña a súa parte boa. Había moita comida. Me acuerdo que venían unas chicas alemanas hermosas, simpáticas. No, lo pasamos muy bien en el barco, la verdad que es muy, muy bien. Esta é a Avenida de Mayo, que lle chaman Avenida de los Españoles, porque, bueno, os españoles que chegaban, moitos se aloxaban por esta zona, vivían por aquí, traballaban por esta zona tamén, e xuntábanse tamén a socializar nestes bares, bueno, lugar de encontro. E aquí estamos chegando ao café máis antigo de Bos Aires, el Café Tortoni. Hoxe hai pouca fila, que xeralmente é moi longa a fila de xente que ven a velo de todo o mundo. A min parece unha bomba, A nosa Alba devecía por botar un ollo rápido o interior do Café Tortoni, pero en Buenos Aires é moi fácil bater con galegos, así que sen darse conta xa estaba tomando un café e metida nunha conversa con Lola, Serafín, Amanda e Mercedes, cada un de seu sitio de Galicia. Yo tenía 11 años cuando vine. Como viñeches? En barco, con mis hermanos y con mamá. Agarramos nuestras cositas y nos vinimos a vivir acá. Pero bueno, fue difícil la adaptación, pero bueno, nos fuimos adaptando como pudimos. Nos fue duro. Serafín, e ti con cantos anos viñeches en que ano? 10, ya cumplí justo. Yo iba al colegio en Santiago, vivía
na Rúa San Pedro e a cruz frente ao Fialato. Naqueles anos, bueno. Ahora non hai máis Fialato. Non é como agora. Ahora hai contrabando e listo. Naqueles anos embarcabas en Coruña. Cando chegou a Buenos Aires, miña nai mirou e dixo: ai, carallo, se me der algún pasaje volvía, aquí non me quedo. Pero morreu como pero morreu aquí. Morreu. E chegamos, levounos un tío aí para a súa casa, que sei eu. E al outro día, claro, a la calle, que vas a mirar. Y ni bien salgo a la calle, había unos chicos jugando y dicen: ¡che, gallego! Y, Cubanos. Nosotros. Dime: gallego, vení, a mí. Digo: ¿qué es eso? Eu chamo Serafín, non me chamo gallego. Vos dous é un pouco a historia de que vos trouxeron. Non foi nada voluntario. A mí non me preguntaron nada. Non foi unha nada. decisión. Amanda é a túa muller. É a miña muller. Fuches buscar, por suposto, unha filla de galegos. Papá era de Padrón y mamá de Coruña. Mamá nunca se adaptó a estar en la Argentina. Miña nai é de Ourense, da Perolla, cerca. Eu son de Lugo, da parroquia de Carballedo, que está enchantada. Non tiñamos moito futuro neses anos. Non había día que meu pai non lembrara algo de Galicia. Sempre o dala era mellor, máis grande, máis rico. Venir acá realmente fue muy duro, ¿no? Y sobre todo en el colegio, viste que hasta que uno se adapta a los chicos que te empiezan con los chistes groseros, ¿no? A veces, porque realmente hay que pasarlas, ¿no? Lo que ahora dicen bullying, ya vi. Siempre existió. Por ser gallego, por hablar distinto, por montones de cosas, ¿no? Poderíamos quedar horas a contos no Café Tortoni, pero queríamos continuar con Marta, a que xa lle era hora de cumprir coas súas obrigas como mestra. Acompañámola ata o Santiago Apóstolo, o Instituto Galego Hispano Arxentino, que é toda unha referencia. E ali o primeiro foi coñecer o seu director, Carlos Brandeiro, cunha longa e recoñecida traxectoria a prol do galego na Argentina. Hola, boas. Boas tardes. Hola. Chegamos ao despacho de Carlos Brandeiro. Hola, Hola, Carlos. Hola. Adiante, por favor. Pois estades no Instituto Galego Hispano Arxentino Santiago Apóstolo, que o que pretende pois é transmitir unha educación de calidade en primeira instancia e, por suposto, dentro desa educación de calidade, a nosa realidade patrimonial. Tanto a historia, a xeografía, a lingua, a literatura de Galicia, os mozos e mozas que cursan nestas aulas nosas. A cultura galega é universal, e, como dicía o finado e amigo desta casa Xavier Cuento do Campo, galego pode ser quen queira. Fundamentalmente son descendentes de españois, maiormente galegos, son arxentinos. Son arxentinos todos. Todos arxentinos, de orixe chinesa, coreana, peruana. É dicir, que agora aquí no medio de Buenos Aires temos a coreanos tocando pandeiretas e falando galego. A rapaces arxentinos de orixe coreana que interpretan Fillas de Casandra e Tanxugueiras. Eu creo que iso non sei se Castelao o soñaría, e se o soñou, pois sentirase estea onde estea moi ledo e moi feliz. Benvidos á biblioteca de primaria. Temos libros en castelán, pero temos moitos libros en galego tamén. Eu dou clase de lingua e cultura de Galicia aos neniños de 4 e 5 anos e en nivel primario. La cultura galega! E mira, Marta, ti contabas con acabar sendo mestra de galego. Non. Aquí na diáspora. Non me imaginaba que eu podía cruzar un océano e ser mestra de galego aquí, non. Eso, aí sardiñas. Pois sí, porque no San Xoán a sardiña molla no pan, traballamos as festas e tradicións populares de Galicia. Os pequeniños as festiñas gustanlles moito, saltar a fogueira, gritar lume, disfrutar Galicia neste lugar que estamos tan lonxe, pero que isto é Galicia tamén. Isto é Galicia tamén. Hola, Uxía. Que tal, Uxía? Ben. Puxeronche un nome galego. Claro, porque os teus avós están en Galicia, os teus avós. Sí.
temos os soportais, cos arcos, teño o cruceiro, teño a pizarra aí no teito. Escuitas falar galego. Escoito falar galego, foto de verdad. menos Galicia, pero estou nela tamén. Bueno, eu sempre quixen coñecer Latinoamérica, eu facía teatro antes, bueno, sabía que aquí tamén se facía moito teatro, tamén me interesaba a educación popular, entón, bueno, moitas cousas. Tamén namorei, despois tamén quedei por iso, porque tamén namorei da cidade, namorei da cultura, namorei dun mozo, Entón, aí a ver, pero fun quedando e quedei. Marta, que comida che gusta máis? A de Vigo ou a de Buenos Aires? Non, a de Vigo, sen dúbidas a de Vigo. E en canto a prezos? Prefiro os prezos de Vigo gañando en euros, pero os prezos de aquí tamén en euros, pero en pesos... Para sair de festa, que prefires? Ai, non, iso... A festa nos dous lugares. Onde notas que a xente é máis amable? Prefiro a boa xente, que hai tanto ali como aquí. E que hai do humor? Ai, a retranca galega, que ás veces non se entende de todo aquí, é a retranca, sí. E por último o clima, cal prefires? O de Vigo sen dúbidas, o mellor clima do universo.